que coser para poder falar máis grande. Ben, non quería perderme así poden chamar, se non podo presentar a revista, estou moi afónico, pero quería estar e agradecemos que me convidase a estar presentando. Ben, este é o número 64, como sabedes, tamén temos aquí o director da revista Sastre, e tamén temos a Gucho, que xa está actualmente exercendo tamén unha labor como director casi, non? Sabedes que é un traballo para nós vixente que levamos a cabo desde hai moitos anos, desde o 2007, se non me equivoco. Como sabedes, é unha revista trimestral, para que non a conosa, implica que é unha revista con comunidade bastante extensa no tempo. Vamos facer un resumo, como habitualmente dedicamos a comentar de que tienes que tocar na revista. Eu este número non o puder haber ainda acabado, non poder haber acabado, pero máis ou menos sempre controlo que vai saindo, porque temos unha reunión previa sempre, non? E despois tamén por mí pasan algúns textos para a revisión, pero ainda así hai algún que non pudiera ver. Ben, temos unha portada que, como sabedes, sempre temos unha foto antiga, é unha portada xa, unha foto bastante conocida por todos nós, porque é dun comercio de Outes que está en varias exposicións que houve no Concello sobre a vida popular así de Outes, non? Temos tamén unha foto a que se me dixe que non me parecía era así a primeira vista de Lola, que despois veredes que está nas páxinas temporais como entrevistada. Todos os números facemos tamén unha entrevista a un persoeiro ou a persoa, neste caso, o vendo o Concello ou que ten vínculo con ele, o Concello de Outes. Sempre tamén temos un editorial, como vedes aquí nesta primeira páxina. Neste caso, pois, as dúas páxinas, como vedes, teñen bastante presenza mariñeira, como non podía ser menos. Tamén Xoan Mariño, os últimos números, fai un diccionario xeográfico, así con un pouco de humor. Metemos tamén alguna relación de actos pasados ou previstos. Neste caso, como vedes, a última xuntanza que tivemos, así oficial, pero é que foi eu, máis tería desculpado, que foi a churrascada que se fixo en Seilar, onde presentamos tamén a revista anterior. Ben, Xan García, tamén un histórico colaborador da asociación, é fundador, como sabedes, estivo tamén na directiva, pois tamén leva, como vedes, unha porrada de números quitando artigos sobre historia local de Outes. Neste caso, pois é un volcado, basicamente, un baleirado do catastro da Arsenada, cuestións relativas, pois, son as enquisas que se facían en catastro 18 relativas a nosa comarca. Ben, outra actividade como esta na Mariñeira, que sería o Gaño na Festa de la Mar Cataluña, e máis o 16 encontro de Vacacións Tradicionais de Galicia, como sabedes, este ano foi celebrado no verán en Sala. Non vou dicirvos nada vos que estades aquí a maioría, tedes vínculo con estes actos, entón sería asunto que me estendese. Ben, despois, Emilio del Río, que é un socio bastante recente, como tamén colaborador recente da revista, é un prestixioso dermatólogo, como sabedes, ten tiña unha afección oculta para nós, que era esta experiencia pola botánica, polo medio ambiente, que sabíamos que tiña, pero non que fora un estudoso, e mesmo un descubridor de certos elementos que ni sequera nós sabíamos de alguna especie que pulula por os montes e así, non? Entón fai este tipo de artigos sobre a fauna, a flora do noso entorno. Temos aquí tamén un clásico da revista, que son as andainas que asina o director, que é Sastre, neste caso unha andaina desde Leriz a Baños de Molgas, onde son plateadas considerables, como sabedes, o psicólogo de Sastre é bastante aficionado a camiñar. E como vos dixen antes, Lola, de que eu tendo a entrevista, que sí que eu rexín esta entrevista, reviseina, descubrí como este tipo non sabía, e sei moito de ti, creo. Eu rexín a Lola hai moitos anos, cando eu estaba na Universidade de Tosos Outos, ela xa estaba en Carnota, de feito, no meu teléfono sí que se entrou de Carnota, e claro, a persoa que compartido moitas conversas con ela, moitos viños, pero o que pose aquí casi nada non sabía. É moi interesante a túa andaina profesional. Ben, despois temos un apartado que é miscelánea,
que habitualmente tamén se repite no modelo. Temos unha receita, unha reseña dun libro, nesta ocasión non vedes que está reseñado por Lidia Vicente, que é habitual un sistema literario, pero bueno, reseñista de libros, dun libro xa un pouco antigo, que fora un éxito notable no seu momento. Non sei se vocedes As rapazas de Sangre, un señor que é de Cabana, que se chama, en Santa Coma, se non me equivoco, pertence a Roma. É un señor que estaba vinculado ao mundo gandeiro, porque era vendedor de sementes de vacas, para mellorar a raza, non? Este señor, pois, cando subiu, empezou a publicar, xa escribía, pero escribía para él, non? Fora presidente da Asociación de Botón, era un hombre así coñecido no nacionalismo galego, pero como escritor estaba oculto ante este libro, que era xa mínimo 10 anos. As rapazas de Sangre, que foi un libro que tamén empezaba no seu momento, porque era un libro que ponía no foco o mundo rural en primeira persoa, unha persoa que, por redundancia, unha persoa que coñece ben ese mundo, non? Foi criticado tamén desde o punto de vista estilístico, a veces o libro, pero ele segue escribindo, segue demostrando que ten bastante de contar, non? Ben, o artigo de Luis Crepús, que tamén, como sabedes, é un clásico da revista, xa non me he comentado, que sempre moi polémico. Neste caso, pois, é unha expresión alemana, penso, que non significa case nada, ou algo así, non? Ou pasa pouco, ou algo así, moi reducido. Ben, e despois tedes as típicas fotodenuncias que facemos, realmente son fotodenuncia de así non. A veces temos algunha así, pero non é o caso deste libro. Despois temos unhas páxinas literarias, nas que metemos algún relato, tamén son colaboradores habituais, como Enrique Álvarez, Flora Vermella, ou a que non nos leva a cabo, porque non é exatamente o relato, mas sería o que chamaríamos nós foto antiga, que é unha imaxe, como vedes aí, está asinada por Sastre, como director, unha imaxe moi característica do noso campo, o campo outense, con eses sombreiros de cosmeiro, que aparece continuamente nas fotos antigas en mulleres que están ou ben nas tarefas agrícolas ou ben nas tarefas de marisco, das campañas marisqueiras, como podría ser aquí Fotosqueiro no Freixo, nos lugares da Concello, ou de Noia. Ben, Jorge Sacido é un profesor da Universidade de Santiago, de Filosofía. Eu non sei que está bastante na revista, porque non se conocía máis. Jorge Sacido, ao mellor falaba na región, non recordo, ao mellor non daría, pero non tuve tempo de ler o artigo, non pasou por aquí máis, o relato. Vexo que, polo visto, pois é non recordo o seu nai, é unha familia coñecida na Concello de Outes tamén, porque toda a familia prácticamente ten vínculo con el Siro, tamén o seu filho do seu pai tamén é un mestre bastante recordado, que sei que este documental, como está o documental estas escolas que fixeran, que sei o pai que entrevistado, lembrades? É un documental coñecido sobre mestres de escola, mestres de primaria, do franquismo, e saía tamén entrevistado o pai deste señor. E, bueno, a súa irmá, a Jorge, María, é unha amiga mía, que probablemente está en parte de clase de Santiago. Ben, Manuel Monteagudo, que era un escritor tamén que foi moi coñecido, como se vedes hai uns meses, por un suceso así tamén escandaloso e polémico, pois colabora con nós desde hai un tempo tamén con algún relato. Nesta ocasión, como vedes, pois é unha serie dun relato que, se non me equivoco, fora premiado en algún certamen, se non estou mal informado. E xa para ir acabando, temos aquí pois un recordo do Colexio Crónico de Outes, na escola de moitos de nós, ou algúns de nós que estamos aquí estudiando, eu polo menos estudiei ali. Esta foto tamén é coñecida por nós, porque sai un libro de San García sobre historia contemporánea de Outes. É unha escola que actualmente está adaptada aos tempos, máis que era unha escola que foi tamén un momento histórico importante, como foi o original sobre o franquismo. Portanto, hai minutos que traballo ali, non sei se hai máis de vos sobre o partido de clase. Eu tamén. Tamén digo. E finalmente, temos aquí un artigo sobre San Mariño,
sobre, bueno, creo que foi oportuno, no momento que estamos de reivindicación do deporte femenino, especialmente do fútbol femenino, como sabedes, que, bueno, pues, está inmerso en polémicas, non? Que van máis algo do deportivo. Pois, temos esta reseña moi interesante da mí sobre o equipo femenino de hockey que acaba de formarse e por lo que el input promete bastante. E nada, xa para acabar, se permitides, pois comento a miña relación sobre a Unión. Neste caso, pois, non quería xa pasar a Unión se facer un recordo a Fernández de Riego, que foi un gran impulsor, como sabedes, da cultura galega desde os anos 50 adiante, 40. Que pasa que para mí foi bastante complicado porque tive que contar que desde o punto de vista del Riego non tiña unha especial creencia por a Unión, o que pasa que poño aí. Ainda así, foi a persoa que se dedicou de editar desde Galaxia un libriño que é un proxecto parello, similar, o que saía no mesmo ano que se dedicaban as galegas a Unión, no 66, desde a Real Academia Galega. E ben, nada máis, que saibades que é unha revista que aparentemente moi humilde, non? Pero que dá moi traballo, que nos quita moitas horas e que espero que sabes que nos dedicamos en escribir, en editar, en levar todo adiante, pois que vos ocupen unhas horas tamén de placer. Ben, nada máis. Muy bien.